aquí, agora deixa estar, amórate de mí, agora deixa estar, amor alada, agora deixa estar, amor que volverá. As rapaciñas da vila non as hai que marmolar, saben tocar o pandeiro, tamén saben traballar. Pensas que todas as cantareiras anónimas eran conscientes do saber que te aseguraban? Eu creo que non. Verdadeiramente non eran conscientes, nin elas, e sobre todo, o que dixen antes, sobre todo, que non eran conscientes eran os seus fillos e as súas fillas. Tal como estaba montado o mundo das foliadas e dos seráns, a pandereta era para as mulleres. Pero o que máis había era gaiteiros. Pandereteiros fomos nós, éramos nós solos. E depois empezar a ir outro grupo. Porque as foliadas, ou xuntas, entre outros nomes, teñen máis nomes, pero quenes se organizaban eran as mulleres. En Santiago si é xunta. No rural de Compostelano non é isto como foliadas, é xunta. De atraer os mozos, por eso se digo, había unha certa competencia entre as aldeas. Para nós, adicarlle o disco, o noso traballo con sentimento a Eva Castiñeira, foi unha reivindicación. A figura de Eva nos quixemos personalizar esta realidade que se vive e que se viviu de que as cantareiras como que non teñen nome. A posta en valor de todas as mulleres é algo que pouquinho a pouco foise conseguindo ata chegar agora por fin a que o Día das Letras Galegas se lle dedique a todas estas mulleres. Está personalizado en 6, pero verdadeiramente non son esas 6, son todas. No momento que pasan a participar no Seteguiño do Monte, que é a primeira alternativa, o que vai acontecer é que van a cobrar como outro grupo calquera. Non faltaría máis, porque van a facer o mesmo traballo. Entón van a recibir unha prestación económica. Entón, ese ano cobran como os gaiteiros e a partir do terceiro ano incrementan. Van a cobrar máis. Por qué? Porque a xente demanda, quere que este o grupo de pandereteiros debuxado. Podería dicirse que as cantareiras e pandereiteiras son as herdeiras daquelas cantigas de amigo medievais? Pois sí que son herdeiras das cantigas de amigo medievais. Despois do medievo recibiron moitas outras influencias. Efectivamente, aquí conseguiron atopar músicas que databan, pois, non sei, que teñen 500 anos, que eran músicas totalmente desaparecidas. Dorothée Schubert, en concreto, unha musicóloga suiza que veu estudar a música tradicional e que gravou a miña avoa Rosa e a miña madriña Adolfina en Cerceda, recoñeceu nas melodías que elas cantaban algunhas melodías medievais. O sistema que fixo Dorothée de clasificación é bastante complexo, incluso para a xente que estudiou na musicoloxía, pero unha vez que entras é super rico, é alemana, é un sistema perfecto. O dar a despedida ou o dar a derradeira. Acabou o chocolate, rueda chocolateira.